izquierda, señora Solla. Gracias, presidente. Gracias también a Valedora por la súa exposición, entre otras cosas porque en la segunda parte aclaró algunos términos que estaban un pelín confusos no, no informe. Yo también quiero hacer una aclaración, no mismo sentido que a señora Iglesias, ainda que no exactamente o que dijo ella, no relativo a aprobación de la ley galega, este grupo tampoco a voto a favor, sino que nos abstivemos y por lo tanto esa ley no fue aprobada por unanimidad tal y como figura no informe. De feito, justificamos, como se trasladamos durante todo o debate, esta abstención, porque a pesar de que considerábamos que obviamente respetamos, non, o posicionamento de otros grupos y de colectivos de que mejor esto que nada, de que algo se avanza, entendíamos en ese momento y consideramos que a día de hoy o tiempo deunos a razón de que la ley no garantía un cumplimiento de los derechos que en teoría están recogidos en la misma. En primer lugar, porque como xa se fixo referencia aquí, a proposta inicial tiña un regime sancionador, teño que dicir que nos considerábamos que era mellorable e para iso presentamos emendas que se trasladaron a propia ponencia, pero desgraciadamente non só non se mellorou, senón que a lei empeorou bastante retirando partes sustanciais do texto presentado. Unha parte sustancial, e eu creo que a máis importante de todas, precisamente a ausencia de ese regime sancionador. Iso implica que na práctica, si un quere conceder unha serie de dereitos, pero sin embargo non ten ningún tipo de ferramenta para, digamos, castigar os incumprimentos, pois se queda pues en papel moñado, que era o que decíamos nese momento. Simplemente, en moitos casos, se podería decir que unha declaración de intencións que realmente, logo na práctica, non hai maneira de obrigar a que se cumpla. De feito, en algúns termos que agora comentarei, incluso foi moito máis restrictiva despois da súa aprobación, como pode ser, por exemplo, en materia sanitaria, no que quedou bastante máis eivada da proposta inicial e non incorporou as achegas que se fixeron mediante emendas. Despois, faise referencia no propio informe, pero creo que vostede xa o aclarou, hai como un pouco de confusión no informe entre a despotaloxización referida á Organización Mundial da Saúde e o DSM-4, despois 5, que é o que temos agora. Porque, referido efectivamente na homosexualidade, xa se retirou nos dous, falta poñer que no DSM-4 foi xa nos anos 70, pero referido a transexualidade, sí que xa está retirada no caso do DSM-5. Creo que foi efectiva a súa retirada a partir do ano 2014, que foi cando entrou en vigor, 13-14, que foi cando entrou en vigor a última actualización, donde sí sigue vixente, e me paro porque me parece importante porque precisamente unha reclamación dos colectivos de persoas transexuais que precisamente que se retire relativo á Organización Mundial da Saúde o referente á disforia de xénero e os trastornos de identidade sexual. Con todo, sí que hai bastantes referencias ao colectivo transexual no informe, o cual consideramos moi positivo, porque entendemos que probablemente dos colectivos máis, digamos, en peor situación, como se refire tanto no laboral como no sanitario, como discriminación, pero sí que hai unha invisibilización das persoas bisexuais que eu entendo que pode ser difícil de reflexar no informe por ausencia de datos, pero sí que precisamente precisamente os colectivos LGTBI denuncian que son das máis invisibilizadas porque se suele focalizar entre a homosexualidade e a transexualidade e quedan como un pouco aparte. Non comparto o que di o informe referido a que hai dificultades porque non hai informes ou non hai datos porque isto pertence á vida privada. Esta é a excusa que se dá en moitas ocasións para non analizar realmente a situación. Eu podo entender que de entrada, cando se empezan a analizar por primeira vez estas circunstancias, pois efectivamente pode haber pois máis dificultade porque non hai informes previos ou porque non hai metodoloxías habituais. O problema é que isto excede o ámbito da vida privada. Sucedería o mesmo coa violencia de xénero, cando se
comezou a analizar os casos de violencia, pois efectivamente se falaba incluso de violencia doméstica e se entendía que pertencía á vida privada. Eu creo que se non hai datos e se non hai interese pola administración de estudiar no real é porque ainda pois vivimos nun sistema que efectivamente relacionado coas mulleres é un sistema patriarcal e ademais é un sistema heteronormativo onde o resto da diversidade pois non ten cabida ou non o ten ata agora. Eu creo que sí que é posible comezar a traballar neste sentido e sobre todo no relativo ás agresións ou os incumprimentos dos dereitos, eu creo que é moito máis factible independentemente da dificultade que representa a ausencia de denuncias en moitos casos, pero si se poden establecer cuestionarios no ámbito educativo, no ámbito sanitario, no ámbito das forzas e corpos de seguridade do Estado, e sí que hai que comezar a traballar nese sentido. Eu boto de menos un pouco unha crítica ao incumprimento dos poucos delitos que sí están contidos na lei. De feito, nos distintos ámbitos, faise, por exemplo, en educación, falase da LOMCE e non se fala da LOMCE no informe como algo negativo, cando a realidade é que precisamente a LOMCE é a que eliminou a educación en valores, que era mellorable, pero que estaba aí, e agora mesmo carecemos dun ámbito concreto no que trasladar non só a educación en valores referida ao colectivo LGTBI, senón noutros termos. Onte tiñamos aquí Comisión de Igualdade e falábamos da sensibilización respecto á prostitución das mulleres e non hai un ámbito, digamos, nos propios instalado dentro dos propios currículos formativos onde trasladar de maneira real esta formación. En canto ás medidas de formación do profesorado, o informe fai referencia que se iniciaron algunhas medidas, pero non sabemos en que, porque o propio goberno recoñeceu outro día que aínda van a poñer agora en marcha os protocolos. Entón non entendemos como fai 7 meses, no informe figuraba que se había algunha medida que se estaba poñendo en marcha. Nos gustaría que se nos aclarase cales. En canto ao termo da sanidade, para min, non só porque é sanitaria, senón que dos máis importantes porque quedou bastante recortado na lei, como xa dixen. Non sei se vostede ten coñecemento de que este grupo, alo menos, leva trasladado 3 anos a necesidade, a través dos orzamentos e logo a través de iniciativas, de crear un plan de saúde referido ao colectivo LGTBI específico que foi rexeitado pola maioría do Partido Popular nesta Cámara, tanto en iniciativas como nos propios orzamentos, é que unha das emendas que se plantexou a esa lei e que considerábamos importante facía precisamente referencia ao tratamento para as persoas transexuais e intersexuais na sanidade pública, incluído a cirurxía de resignación de sexo, que efectivamente vostede fixo referencia que non se está a cubrir. Sí que voto un pouco de menos no informe que se faga referencia ao caso de Charlotte, o caso desta muller intersexual, porque a verdade é que foi de bastante debate nesta Cámara no 2014, non? E que finalmente conseguiu que fose intervida cirúrxicamente, pero hai que decir que despois de anos de loita, de sentencias do Tribunal Superior de Justicia, de sentencias ao seu favor, e que a Xunta de Galicia empeñouse en recurrir para non cumprir coas súas obrigas. A nos eso, xa nese momento, nos pareceu moi grave, e eu creo que nese sentido habería que dar un toque de atención as obrigas que ten a Xunta de Galicia a respecto precisamente do respecto dos dereitos destas persoas. Non está recollido a cirurxía de resignación de sexo dentro da carteira, dentro do ámbito público, e aquí no informe fala de baixa porcentaxe das persoas, un 15% foi referencia ao informe, que se someten a esa cirurxía, pero probablemente tamén é porque non teñen opción. Obviamente, non todas as persoas transexuais teñen que querer unha cirurxía de reasignación de sexo, algunhas poden querer só o tratamento hormonal, pero non sabemos se esa baixa cirurxía é referida porque non existe contemplado dereito e as persoas non poden, son cirurxías moi custosas e non poden sufragalas do seu peto, cando ademais o propio informe indica a pobreza na que viven en moitas ocasións as persoas transexuais.
Referido a VIH, sí que facía referencia o propio informe a queixas realizadas dos colectivos referente a, digamos, a vinculación que se fai das relacións de sexo entre homes e ao propio vías de contagio entre VIH, e sí que nos gustaría saber que recomendacións fan ese respecto, porque precisamente na lei que se aprobou, volta a contemplar este aspecto. Entón, a verdade é que é un pouco contradictorio, non? Referido a índole laboral, que ademais é un problema bastante grave cando gran parte do colectivo vive en situación de pobreza, sobre todo estas persoas transexuais e intersexuais, a lei fala de requisitos para ahora as subvencións, pero non sei se hai alguna valoración, porque a día de hoxe entendo que non se está a facer. Nós sí que solicitamos no trámite desa lei que se incorporase dentro tamén das OPEs, das ofertas públicas de emprego, non foi así. E ademais fala a lei de protocolos de igualdade para nas relacións laborais. Entendemos que non está a ser así e de que maneira podería implantarse. Non sei que tempo me queda, vou remantando. O informe eu creo que en algúns termos fala en xeral de bastante xeralidade de que hai agresións nas relacións sociais, laborais, familiares e de bullying, e nos gustaría saber se teñen algunha proposta de como se poderían recabar datos nese senso, porque eu facía referencia que entendo que sí se podería iniciar alo menos dentro da escola pública, da sanidade pública, e de que maneira. E nos sí que consideramos tamén moi importante o asunto da formación dos profesionais públicos, pero creemos que, igual que sucede na violencia de xénero, que non sucede, que nos apostamos tamén por ese efeito, debería ser obrigatoria. Porque, ao final, se non parece que o cumprimento dos dereitos é optativo, e realmente, se os profesionais non están formados, é imposible que den pues, a mesma atención que un profesional que sí está formado nesta índole. Por último, gustaríame que se valorase, xa o fixo, iba a preguntar por eso, polo tema da agresión no caso de Compostela, e relacionado tamén en como empezaba, de que a lei que temos non ten un regime sancionador, porque independentemente do curso que sigan pois, os asuntos por índole penal neste caso, ou que puedan seguir, nos atopamos con que estamos atadas de mans a hora de que se garantan os dereitos destas persoas, non? E nos dá a sensación de que a Administración non actúa de xeito proactivo. E despois temos outro caso que este grupo trouxo en 2013 a esta Cámara, que era o dun profesor da USC que facía comentarios homófobos nas aulas, que foi suspendido na súa actividade e reincorporado no ano 2014, e que posteriormente o alumnado, como persistía esta situación, decidiu facer un escrache no pues, digamos que na universidade. A propia universidade denunciou o alumnado, e a día de hoxe temos tres alumnos e alumnas que sobre os que se lle quere aplicar unha pena de prisión por defender ou por manifestarse en contra de que se readmitise, remato xa, a este profesor a pesares pues, desta vamos, destes comentarios, e que opinión lle merece tamén este feito a valedora, e tamén, obviamente, que se podan amparar estes comentarios ou estas atitudes baixo o, pues, digamos, da liberdade de cátedra, que nos entendemos que non debería ser superior aos dereitos xerais, como pode acontecer no caso da violencia de xénero ou da desigualdade, que tamén estamos a ver pues, nun caso estes días. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Adán. Sí, moitas grazas, presidente. Bo día a señora Valedora, o seu equipo, e bueno, pues a todas as deputadas e as persoas que nos acompañan na presentación deste informe, que xa foi valorado tamén por as compañeras que me precederon como un paso adiante para o coñecemento dunha realidade, pero que efectivamente bueno, pues todavía temos que millorar moito nese propio coñecemento da realidade a que nos enfrontamos.